Din que na variedade está o gusto e en cuestión de disfraces hai moito onde elixir. A pesar da gran oferta que podemos atopar no mercado, semella que este ano a demanda de traxes está resistíndose. No sector queixanse das vendas. Vai calmadamente este ano, non é que xa como outros anos que é un boom, un furor. Este ano vai calmadamente, pouco a pouco. Nas tendas aseguran que cada vez máis preferimos construir o noso propio disfraz caseiro antes de mercar un traxe. Por iso os descontos en plena campaña están á orde do día. Entonces lo que intentamos es bajar los precios, hacer buenos precios, buenos descuentos para que se animen un poquito. Nos establecementos aseguran que están a salvar a campaña do Entroido en boa medida grazas aos bebés. Cada vez son máis os que se animan a disfrazar aos seus pequenos, incluso dende os 0 meses. Demandan pues un poquito lo que es el peluche, para que vayan ellos más tapaditos y que no estén tan al aire en el invierno. Sí, los disfraces de peluche como de osito, de flor, de abejita, el típico de pollito de toda la vida. E para os nenos e nenas, como sempre, mandan os clásicos, con todo, entre princesas, superheroes e superheroínas, as personaxes de moda da televisión teñen un ano máis un papel protagonista. Ladybug, la patrulla canina y los fenómenos televisivos siempre. Patrulla canina, la Harley Quinn, que tamén un disfraz novo este ano, e moito Ladybug. E para os maiores, como manda a tradición, repítese un ano máis o de todos os anos. Eles disfrazanse de elas e elas buscan algún traxe xeitoso. Os homes veñen a por mulleres, como todos os anos, e se proban os de mulleres para facer a gracia, e as mulleres queremos ir moi monas, entonces o vestidiño que sente ben, e así. Así que xa saben, se aínda non o teñen decidido, boten unha ollada e escollan o traxe que mellor lles acaia. O importante xa o saben é pasalo o mellor posible.